Estábamos visitando hoxe esta escola infantil da Rede Galiña Azul da Xunta de Galicia, que se xestiona en colaboración co Concello de Carballiño, para valorar unhas melloras que van a ser necesarias realizar e executar este verano, sobre todo aproveitando cando peche a escola durante as vacacións do mes de agosto, e, por parte do Concello se dirixiron a min para plantexar a posibilidade de facer algunhas melloras que son necesarias. É unha escola que ten xa anos, as instalacións lóxicamente eran un antigo colexio que se adaptaron no seu momento como escola infantil, pero ahora é necesario facerlle un lavado de cara, e entón hoxe viñemos aquí a ver as instalacións precisamente cos técnicos, tanto un técnico do Consorcio como un técnico do propio Concello, que van a definir a memoria valorada. A idea é invertir en torno a 25.000 euros este verán para facer as melloras que de alguma maneira a dirección do centro nos plantexa, en materia de pintados, tamén de reparación do que é o chan das aulas, repoñer e valorar outras cuestións como a veces son adaptar baños, portas, etc. Cuestións que sexan para mellorar as condicións do servicio que se presta aquí, que é moi valorado polas familias.